Bo día a todos e a todas os que nos esteades escoitando. Damos vos a benvida a Radio de Friol, que estamos inaugurando durante a Semana da Prensa. A continuación escoitaredes a todo o alumnado de infantil e primaria que gravaron as súas aportacións para elaborar este podcast. Escoitarás entrevistas, poesía, música, anuncios e todo feito polos nosos nenos e nenas. Así que sen máis dilación, comezamos o noso programa. Benvidos. Estimados ointes, É un placer que estéis escoitando o noso programa Descubrindo Lugo. A rapazada de segundo de primaria do CPI plurilingüe Dr. López Suárez de Friol vai promocionar 3 produtos locais. Non perdáis atención, adiante. somos los niños de primero y de primaria y venimos a leer un poema de Gloria Fuerte. Caballito de mar, como galopa, Con la cola enroscada entre las olas. Caballito de mar, Como galopa. con la cola enroscada, de proa a propa. caballito de mar. Qué raro eres, feuchi y raro, como los peces redondos. Juega al aro. Si alguien te ataca, Tienes calambres. Tienes poderes. Caballito de mar. Ola, bo día, aquí estamos na Radio de Friol inaugurando a no noso colexio e o alumnado de infantil para este curso e para esta inauguración vai facer unhas pequenas entrevistas nas que imos coñecer mellor os nenos e nenas máis pequenos do colexio e hoxe comezamos cos nenos e nenas de 5 anos. E vai comezar a facer as preguntas a profe Chus. Bo día a todos. Estamos aquí os nenos de 5 anos, de sexto de infantil, e imos comezar falando co encargado de hoxe. Como se chama o encargado? barcos, Moi ben, Marcos, mira, sabes que hoxe é martes, pero o domingo foi a feira do queixo de pan de Friol. Ti fuches a ela? sí, E que fixeches? perder os queixos, Estiveches coa boa? sí, Ah, como se chama a túa boa? Pacita, E os queixos da túa boa son queixos Pacita, a cita. E tú, cando seas maior, vas a seguir facendo queixos? sí, Seguro? Ou vas querer ser outra cousa de maior? Que queres ser de maior? bombeiro, Ah, entón vas a ser bombeiro e facer queixos, as dúas cousas. sí. Ah, moi ben. Agora vamos a falar con unha nena que está toda de rosa, de rosa, de rosa. E como te chamas? Sara. Sara. Na nosa clase hai dúas Saras. Entón, para saber quen é, vamos a preguntar o seu apelido. Como te chamas de apelido? A ver, Sara Portera Burgo. Portela Burgo. Entón, chamámoslle Sara Portela, aunque o seu nome é Sara. Sara, e ti entón que queres ser de maior? Profe. Eu pensei que quería ser enfermeira como mami. Vale, así que queres ser profe dos nenos pequeniños como a nós ou dos nenos maiores como Laura? Dos pequeninos comanos. Anda, bueno, pois entón cando nos retiremos, aquí as profes, ven Sara. Vale, Sara, e agora vamos a falar con outro neno que se lle acaba de baixar o micrófono que o vamos a colocar. A ver. Vale, como te chamas ti? Iker. Iker. Iker, ti na túa casa tes animais? Sí. E que animais tes? Vacas, terneiros, toros, becerros, E tes cans? E gato? cans. Gato tes? No. E como se chama os teus cans? Como se chaman? Chase, Chase, Rocky, Rocky, Marshall. tes 3. Anda.
Bueno, e ti, Iker, cando seas maior, que queres ser de maior? A ver. Motero. Motero. Queres ser motero. Temos aquí un motero, que antes era pirata, ahora é motero, sabes? Moi ben. Bueno, agora vamos a falar con outro neno. Que como se chama este neno? Ángel. Moi ben, Ángel. Ángel, cal é o teu animal favorito? O toro e o pequeñín. Ajá. Pero non che gustaban moito os dinosaurios, Ángel? Sí. Ah, dime, fala aí. Que tenía Rex. Tiñas a res. E tamén a Ángel todos sabemos que lle gusta moito un debuxo animado que lle gusta moito. Como se chama? Sonic. Tes zapatos, tes o chándal, a que sí? O disfraz de Sonic. Viñeches disfrazado de Sonia, a que sí? Sí. E tamén tes que máis tes? A mochila? A que sí? La mochila de Sonic. Ángel, e por que tes? Porque dixeches, metes aquí unha ferida nesta man. Quen xa fixo? A gatiña naranxa. A gatiña naranxa que tes na casiña. Bueno, moi ben. Arañoute, vale. Rabuñou. Bueno, Ángel, ahora vamos a preguntarlle a outro neno. Ahora xa podes poñerte. Como te chamas ti? Gael. Gael. Gael, fuches a cortar o pelo? Dime si ou non, porque se non falas... Sí. Bueno, e ti na casa tamén tes animais como Iker? Que animais tes? Un gato, vacas, pitas. E que máis tes, Gael? Dinos. Non tes nada máis? E cal é o teu favorito, Gael? O gato. O gato. O gato ten nome? Puxáchelle nome, como se chama? Dylan. Dylan. Chamas o gato Dylan. Anda, mira. Pois ten un gato que se chama Dylan. Moi ben. Gael, ti de maior que queres ser? Bombeiro. Bombeiro, anda, vamos a ir no camión Marcos e tamén Gael. Bueno, temos aquí a unha nena que se chama Alina. Alina, gústalle moitísimo falar. Entón, a profe Chus díxolle que un día, cando non falara tanto, iba a facer que? Unha festa. Unha festa, pois sí, a verdad. Vamos facer unha festa cando a Alina non fale moito, entón vai ser difícil, xa o sei. Alina, tú de maior que queres ser? Que eso non o sei. Quero ser profe de infantil. Tamén? Cantas profes temos de infantil aquí. Vale, pero tamén pode ser máis cousas. Solamente queres ser profe? Profe, apicultor, bombeira. Moi ben. E tamén quero ser buceadora. Espérate, que a última non sou eu. Que queres ser? Buceadora. Buceadora. Ois, pero dille o que fai, porque hai xente que non sabe o que é apicultor. Es cuidar a las abejas y coger la miel. Anda! E tú queres coller a mel para vender ou para comer ti? Para vender e para comer. Anda, mira, porque che gusta moito a mel. Bueno, A profe non. a profe non, xa o sabes, ves que xa me o sabe de memoria. Bueno, entón, agora vamos a seguir con outro grupo de nenos, vale? Así que cortamos aquí e volveremos con outros pouquiños nenos. Gracias por escoitarnos. Ola, boas tardes. Estamos aquí no Colexio de Friol inaugurando a nosa radio. Hoxe facendo as entrevistas aos máis pequenos e pequenas do noso colexio cos nenos e nenas de 3 anos. E comezamos cas preguntas. Ola a todos e a todas. Esta nena que está aquí no micro verde, como se chama? Valentina. Valentina, ola. E cal é a túa cor favorita? Molao.
Moi ben. E que animal che gusta a ti? Que che gustaría ter de mascota? E can. Un can, moi ben. Esta nena que está aquí contigo, como se chama? Laura. Hola, Laura. Laura que? Porque temos dúas Lauras na clase. Laura que máis? Laura Prieto. Laura Prieto. Seguro que eres Laura Prieto. No. Ah, Laura Arias. Hola, Laura Arias. Que animal che gusta a ti? Un conejo. Un coello. E de que cor che gustaría ter? Porque me contache que che gustaría ter un. Uno. De que cor? Branco ou negro? Branco. Branco, ímolo deixar en que branco, porque non lo contache un día na clase. Vamos pa... Rosa. Ui, coellos rosas, non sei saberá. No. Branco. Sí. No. Negro. Negro, veña. Sí. Pasamos ao neno do micro azul. Como te chamas? Dío máis alto, que se che escoite. Martín. Hai que falar alto. Martín, e mira, eu sei que ti tes unha granxa na casa. Que animais ten? Acércate ao micro e contanoslo. Tes vacas? E hai algún animal máis na tua granxa? Hai coellos? Non. E galiñas? Sí. Moi ben. E agora imos pasar con esta nena que está ao lado de Martín. Como te chamas? Hola, Xena. Cal é a tua cor favorita? Rosa. Oh, rosa. Eu sei que tes animais na casa. Contanos, que tes? Un conejo. Un coello. E axudas na casa co coello? Daslle de comer? No. Non axudas. E mira, tes cans na casa? Sí, di un alto que se che escoite. Tes Simba. coellos? Ah, tes ese can, chamase Simba, só tes un. Emilio. Ah, tes dous, moi ben, Xena, moitas grazas. Agora imos pasar aos nenos do micro laranxa. Esta nena como se chama? Laura Prieto. Hola, Laura Prieto, agora sí, Laura Prieto. Tes irmáns, Laura? Ten a Sofía. A Sofía, moi ben. E na túa casiña hai animais? Sí. E que animais hai? Contanos. Vacas. E hai algún máis? Conejos. E algún máis? Pitas. Ai, moi ben, cantos animais. E pasamos agora ao neno que está ao teu carón, que se chama... Rodrigo. Hola, Rodrigo. Eu sei que ti tamén tes unha granxa. Contanos, que animais tes? Vacas, conejos. E tes un can tamén? Sí, e como se chama ese can? Sol. Ah, Sol, moi interesante. Pois moi ben, xa rematamos con unha rolda de nenos e nenas. E ata aquí por hoxe as entrevistas cos nenos de 3 aniños. Moitas gracias. Se busca sabor e tradición, o queixo de Friol é a súa mellor elección. Feito con amor, coidado e o mellor leite, este queixo é o orgullo do noso pobo. Próbeno e enamórense. Estamos grabando. Hoxe temos aquí con nos a alumnado de terceiro de primaria, moi ben, co seu profe Ricardo. Hola, Ricardo. Hola. Oli. Hola, vanse presentar estes dous rapaces que temos aquí falando, por favor. Yo soy Indira y tengo 8 años. Hola, Indira. Yo soy Xian y tengo 8 años. Hola, Xian, que tal?
veñen aquí a contarnos o que fixeron agora a primeira hora da mañá, que estiveron nunha actividade. Probar comida. Había una croqueta y algo que no me gustó. Ajá. Pero la croqueta estuvo muy rica. E por que fostes probar comida? Que actividade era esa? Era algo de probar algo... Relacionado con el pescado. Ah, vale, está relacionado co peixe. E como se chamaba a actividade? Acordades vos? Galicia proba mar. No, Sabe mar. Sí, a ver, que nos vai dicir o profe, vai nos a dicir o nome da actividade. Galicia sabe a mar. Ah, vale, entonces, era para probar cousas de peixe. Era para probar peixe e tamén marisco, pero o que pasa é que o marisco é para os maiores. Ah, vale. Y por eso E no por nos que? gustó. Por que o marisco era para os maiores? Porque parece ser que o plato que fan, cando se abre, por dentro está negro. E os pequenos, coa experiencia que teñen noutros colexios, é que en canto ven iso negro, xa non siguen comendo. Ala, E os vale. maiores parece que sí. Ah, vale, vale. Moi ben. Vos comestes algunha vez marisco na casa? No. Bueno, Vale. sí. Sí? A ver, veña, fai memoria. Que crees que comiche? No sé. Vale. Pero sabemos que marisco, sabedes? Algo? No me gustó, tenía atún. Eso foi a croqueta que probache, ¿no? O que non che gustou? Eso era o pan de gamba. Al pan de gamba me encantó, la croqueta era muy rica. A ver, teño unha dúbida. Vos estivestes vendo como se facía a comida ou chegastes ali e xa estaba feita? A ver, Xian, contame. Estaba facenda. Eu o único que vin é como ti está botándole unha cousa. Con una manga pastelera. E que lle botaban ca manga pastelera? Crema. Non era crema. Queso. Ah, Queso. De donde? Queixo de donde? ¿Del mar? Queixo San Simón. Ai, sabedes de onde é o queixo de San Simón? No sé. Do mar. No. De España. Si, eso sí, ben, está de cerca de aquí. Vale, fais en Vilalba, na Terra Chá. A mí me encanta todo el queso porque soy un ratón. Ai, mira que Y a la vez un gato. Moi ben, Ratón gato. moi ben. Dragón, Entonces, vistes gato, como gato. facían as croquetas? Sí. E cocinaban as alí? Tiñan sartenes, tiñan de todo? Sí. Ou era un plato frío? Ou era quente? Quente. Vale. E despois deixáronvos probar? Sí. E probou todo o mundo? Yo sí. Vale. Algúns probastes. E os outros? probé todo. Yo probé todo también. Vale. E os Pero vos los compis? segundos no me gustan. Pensé que habría más cosas. Ah. Yo también. Solo Pensaba que había había miles. Ah, vale, moi ben. Yo pensé que había como 5 cosas, no 2. Algún dos vosis compis que están aquí presentes non probaron as croquetas? Algún non probou as croquetas? Algún de vos? A algunos no les gustaron. Eso yo. Vale. E os que non quixestes probar, podedes nos decir por qué? Non vos tiña boa pinta? Non sabemos. Todos probaron. Os da túa clase probaron todos? Sí. No, sí ou no? Algún non probou? Vale, non che gustou. Que no gusta. Hai unha compi aquí. Xian, como se chama esa compañeira? Adriana. Vale, e que comenta? Adriana comenta que non lle gustou. Vale. Algún máis quere comentar algo? ¿No? Uxía, Denise, Mateo, Lucas y Ángel. Esos son los que quedan. Moi ben. Chitón, nadie habla. Bueno, entonces, gustou vos a experiencia? Sí. Digo, non a da radio, a da croqueta. Sí. Sí, vale. E esta da radio, que tal? Muy bien. Esta gustou vos tamén? Vale, pois podemos decir chao, despedirnos dos nosos ointes. Claro, pero ¿sabes lo que me gustaría? A ver, Xan, dime. Me gustaría salir en la tele. Ai, na tele. Na Ui. tele. Vale, bueno, eso xa iremos vendo pouco a pouco, vale? Comentamos, decimos chao a todo o mundo. Chao. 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 Ola, boas tardes. Estamos hoxe aquí no Cole de Friol para inaugurar a nosa radio. Imos comenzar a entrevistar aos nenos e nenas da clase de 4 anos. Temos aquí ao noso lado a un neno que, como te chamas?
Roy, e cantos aniños tes? Moi ben, Roy. E ao lado de Roy temos unha nena que como se chama? Noa. Noa, e a ti que che gusta facer cando chegas á túa casiña? Me gusta ver os dibuixos. Moi ben, Noa. E agora vamos a entrevistar a outra nena que como se chama? Icía. Icía, ti na casa axudaslle a mamá e ao papá? Sí. A que lle axudas? A ver, contanos. A cuidar o hermanito. Anda, que tes un hermanito, que ben. E ao lado de Icía temos a un neno. Que como se chama ese neno? Mateo. Moi ben, Mateo, cantos aniños tes? E mira, Mateo, tes hermanitos? Sí. Cantos? Solo un. Moi ben, Mateo. E agora, ao lado de Mateo, temos a outro pequeno, que como se chama? Xoel, tedes animais na vosa casiña? Teño moitos pitos. E que máis? Tes algún máis? Que? Tes algún animaliño máis na túa casa? Tamén teño no fuxaco vacas e becerros. Moi ben. E ao lado de Xoel a quen temos? Abril. Abril, a ver esa memoria. Que había hoxe de comer no noso comedor do cole? Moi ben. E ata aquí as presentacións deste pequeno grupo de 4 anos. Integrantes do equipo, toda a clase de sexto de primaria, co tema principal e título do programa de hoxe, Batallas musicais. Benvidos e benvidas a un novo programa de radio e, sobre todo, moi bons días a todas e todos aos que nos sintonizan por esta, a nosa estación, a Fusión do Son. E son Federica Muñez e hoxe mencimos moi contentos e con moitas ganas, xa que o programa de hoxe será divertido. Estaremos a por os temas musicais favoritos de vostede e do público que nos escoita esta mañá. Estaremos facendo batallas musicais nesta linda mañá de marzo, xunto cos meus compañeros e as miñas compañeiros. Ola a todos e todas, saúdo con gusto aos meus compañeiros e as miñas compañeiras e a que nos escoitan. Estamos arrancando nun programa en vivo. Por suposto, atentos todos e todas que vou facilitar o número de teléfono do programa para que nos falen aquí en cabina e voten pola súa música favorita e poremos para rematar o programa máis votada. O número de teléfono é 744-266-443, repito, 744-266-443 e mentres falamos ca nosa compañeira Sabela imos a poñer este tema musical de Baby Don't Hurt Me de David Guetta. Como estás, amiga? Eu estou moi ben, grazas. Saúdo con moito agarimo aos meus compañeiros, ás miñas compañeiras e aos mestres e mestras deste centro, por suposto. Voulles explicar a todos e todas a mecánica do noso programa. Poremos unha parte da música dos temas que van a competir. En canto se escoiten, comeza o tempo de chamar ao teléfono que dixemos antes para que poidades votar. Despois dun tempo, veremos cal música tivo maior número de votos por parte do público. O tema gañador será o que poremos para que a disfrutedes por esta nosa estación, a Fusión do Son. Sen máis preámbulos, iniciamos este programa coa primeira batalla musical por parte do noso amigo Penélope Cruz. Moi ben, arrancamos a batalla 1 entón. El é de Paul, co seu tema Te confieso.
contra Myron 5 co seu tema Memories. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on. Marquen para votar polo seu tema favorito. Recordemos, o teléfono é 744-266-443. Ola, quen chama? Anxo. Moi ben, e por quen votas? Memories. Perfecto, temos outra chamada. Ola, quen chama? Carla. Moi ben, e por quen votas? Memories. Ola, quen chama? Paco. E por quen votas? Por Te Confieso. Moi ben, imos oír uns anuncios entón. Café Bar Bodegón de Corbelle. As mellores tapas de todo Friol. Lugar o Carballal, Villalbite, número 8, Friol, Lugo. Aberto de 10 da mañá a 12 da noite. Convidámonos a virnos visitar. O noso número de teléfono é 689 00 5146 e 982 58 59 01. E seguimos con Montaxes e Mantementos Santos, por Daniel Santos. Facemos todo tipo de montaxes e mantementos. Arreglámosche calquera peza de maquinaria e montámosche un silo nun chas. Non te quedes en chamar. Recordemos o número 619 54 4250. Agardámoste en Friol, Lugo. Xa estamos aquí de volta e só ti decides cal é a tua música favorita. Presento-vos a seguinte canción da nosa segunda batalla musical, Lección, Justin Quiles e Chimbala, co seu tema Loco. Con... Dale, ponte pa' mí, que te quiero sentir. Sabes que me muero por ti y que tú te mueres por mí, así que no hay más nada que decir. Yo soy loco cuando lo mueve así, por encima de mí. Contra Lola Índigo, co seu tema La Reina Remix. La Reina Remix. Dice, piensa bien, la próxima jugada que tú vas a hacer, no sos el único que me quiere tener. Piensa bien, porque a mí no me gusta perder, que tú no puedes. Marquen para votar polo seu tema favorito. Recordemos, o teléfono é 744-266-443. Ola, quen chama? Son Filomena Núñez. Moi ben, e por quen votas? La Reina Remix. Perfecto, temos outra chamada. Ola, quen chama? Eu son Lucas Herrero. Moi ben, e por quen votas? Por La Reina Remix. Vale, gracias. Imos a ir unhas anuncios. Los mejores productos de España y los mejores precios y ofertas en Carrefour. Y el famoso Club Carrefour. Vide a Frimetal Nox, a mellor ferretería de Friol. Polígono Industrial As Gándaras, Friol. Chama ao 620 40 8070. Xa volvimos, xa estamos aquí de volta. Quen creen, damas e cabaleiros, nenas e nenos? Quen credes que gañou? Pois ben, o noso gañador é... Lola Índigo, co seu temazo La Reina Remix. E parece que se nos agotou o tempo. Despedímonos de vostedes. Eu son Nati e todo o meu equipo de sexto de primaria que me acompaña. Amigos e amigas, isto chegou a súa fin. O que está soando na radio e as batallas musicais na nosa. Esta estación, a fusión do son. Agradecendo a colaboración de todos os participantes que nos acompañaron nesta linda mañá de marzo. O noso centro CPI Dr. López Suárez Friol. Moitísimas gracias a todos. Eu son Jesús Rajín e ata loguiño.
Despídome de vostedes unha servidora e mandamos saúdos cordiais a todo o alumnado e aos mestres e mestras deste centro. Escoitámonos e ata a próxima ocasión. Bye, bye. Como lo hacen las reinas. Si te veo con ella, sé que rápido te late. Pero no hay competencia, yo le di su jaque mate. Tú tienes un alfil, pero sin fil. Y a tu jefe hay que darle kill bill. Pero yo aquí, natural chill. Culo bobe se le ve sin fil. Hoy la reina se come a su rey. Me trae a dos amigas para hacer un three-way. Vamos de party en party, rompiendo la ley. Haciendo la realeza por Miami. Hola, bos días. Aquí estamos de novo co noso programa dos nenos e nenas de infantil, este programa de entrevistas nos que estamos coñecendo os máis pequenos do cole. Hoxe volvemos cos nenos e nenas de 5 aniños. Bo día de novo. Hoxe estamos con outro grupo da clase de sexto de infantil, de 5 aniños, algúns con 6 xa. Entón, imos seguir con un neno que se chama... Manu. Vale. Temos na nosa clase 2 Manus. Cal é o teu apelido todo? Manu Santos Iglesias. Ah, vale. Manu, tú na túa casa tamén, que animais tes? Porque sei que tes moitos animais, a ver. Vacas, cochos, cas e... Pitas non tes? Sí, pitas. Ah, Pitas... Os cochos mateinos. non mataches os cochos. Pero, escoita... Pitas e cabalo. O cabalo teño na casa, digo, na granxa de meu pai das pitas. Ah, pero teu pai ten unhas granxas de pitas. Sí. Ah, E de cabalo vai ter ovellas ou cabras, non sei. vale. Mira, e o teu animal favorito dos que tes cal son? Todos. Todos, che gustan todos, sí. Mira, é unha cousa que me dixeches que mataras os cochos. Cantos cochos mataches? Os dous á vez. Tiñas 2, non? Sí, pero mateinos os dous á vez. Ala, bueno. E digo eu, que sempre digo o mesmo, porque aquí matan moitos cochos, pero a profe non ve chorizos ningún ni xamón. Tú fas chorizos e xamóns? 1000. Ah, bueno, pois algún podía ser pa profe, pero, bueno, parece ser que non hai chorizos ni xamón. Bueno, moi ben. Entón, agora vou falar con outro neno, que tamén está cerquiña, que ten o pelo rizo un pouquiño e loiro. Como te chamas? Como te chamas? Antón. Antón. Antón, tú de maior que queres ser? Granxeiro. Granxeiro. Aquí vamos a ter moitos granxeiros. E o teu papá ou a túa mamá son granxeiros? Sí. Ah, e dixéchesme outro día que estás moi contento porque chegou a... trouxeronche algo. Que che trouxeron? O robot. E o robot pa que sirve? Antón, pa que sirve? Pa muxir. Cantas vacas tes? 1000. 1000. Tes 1000 vacas. Home, serán unhas pouquiñas menos, ou Antón? Ah, bueno, ten 1000 vacas, pareceme un pouco moito, pero Antón di que sí. E tes terneiros? Sí. Ah, bueno, entón, e ti de maior, entón, que queres ser granxeiro? Vais ter outra granxa ou vas traballar na granxa da mamá? Na granxa da mamá. Ah, vale. Ben, agora tamén temos outro neno que sabes que tamén ten moitas vacas. Tristán, perdón, vouche preguntar que se me escapaba. Como te chamas? Tristán. Cantas vacas tes ti? 300. 300, vale, porque eu creo que Antón creo que se equivocou un pouco aí de número. 300. Ti de maior que queres ser? Futbolista. Ah, pero Tristán ten un problema, porque todo o mundo sabe que ten aí un problema entre o Real Madrid e o Real Barcelona. A ver, quen son do Madrid da túa casa? Juan e mamá. E mamá. E quen son do Barcelona? Papá e Pepe. Claro. Entón Tristán pois anda aí en medias que non sabe a quen seguir. Gustanlle os dous. Gustanlle os dous, verdad, Tristán? Ou eres, que sí, porque ou eres máis un pouquiño máis de outro que de un. Cal che gusta máis a ti? O Barcelona. Vale, pero cal é o teu xogador favorito?
Rafiña. E Rafiña é do Barcelona? Sí. Pero a veces traes tamén unha camiseta dun do Madrid. Sí. Como se chama ese? Mbappé. Que tamén che gusta moito, que sí. Sí. Vale, e tú tamén queres ser futbolista e estás xogando fútbol, verdad? Sí. Sí. Cantas veces xogas o fútbol a semana? 3. 3, vale. Bueno, seguimos agora cunha nena, que é a única nena que temos hoxe neste grupo, porque na nosa clase, como te chamas? Sara Ferreiro. Vale, Sara, cantas nenas hai na nosa clase? 5. Vale, bueno, Sara somos 5, porque veu Asli e entonces antes éramos 4. E hai moito neno, e pouquiñas nenas, a que sí? Sí. Bueno, ti na casa como se chama o teu irmán? Brais. Brais. Como se porta Brais na casa? Bueno, fai trasnadas? Sí. É que fai, a ver, dime, unha cousa que fixo que lle riñiu moito papá e mamá. A ver se te acordas. Fixo algo, a ver? Sí. A ver, que fixo? Tirou a comida. Enfadouse, quen se enfadou? Quen se enfada máis, papá ou mamá? Papá. Papá enfádase máis. Mamá menos, bueno, pois isto. Pero Sara pórtase moi ben na casa. A que axudas na casa, Sara? A barrer. A barrer. E axudas a limpiar os cacharros? Mami non me deja. Non che deixa, mami. E pos a mesa? Sí. E axudas, eu que sei, a botar auga ás plantas? Ou axudas algo cando están? Ou as pitas? Sí. Bueno, e agora temos outro neno que está ali, que é moi pillo tamén, porque na nosa clase hai moitos nenos pillos. Entón temos un que é dos máis pillos. Como te chamas? Nico. Nicolás Nico chamámoslle. Nico, que queres ser de maior? Mecánico. Nico, cando seas mecánico, que vas a arranxar? Os coches. E camións? Tamén. E furgonetas? Tamén. Entonces vas a ter un taller mecánico grande ou pequeno? Grande. E a ti, ademais de ser mecánico, queres ser outra cousa? No. Vale. Bueno, pois moi ben, porque pensei que o mellor quería ser policía, pero quero que non, porque antes, cando era pequeniño, o Nico quería ser tamén policía, ahora solo mecánico, verdad? Queres ser mecánico solo? Sí. Vale. Bueno, agora quédanos outro neno que tamén ven vestido de amarelo. Que é moi alto, creceu moito. Como te chamas? Xoel. Xoel, temos un problema, porque Xoel ten unha irmá. Como se chama a túa irmá? Uxía. A veces enfádanse moito Xoel e Uxía, que sí? Sí. E a veces castigan un pouquiño a Xoel e a Uxía. Quen castiga máis, Xoel, papi ou mami? Papá. Ese castiga máis. Enfádase moito, papá? Sí. Bueno, porque Xoel é un pouco pillaban tamén. Entón por eso papá se enfada máis que mami. Bueno, con esta entrevista vamos a dar por finalizado este grupo, vale? A próximo día continuaremos cos nenos que nos faltan da nosa clase. Moi ben, chicos, gracias a todos e todas e ata o seguinte día. De Friol para o mundo pando xa é tradición e sabor en cada anaco. Coa receita de sempre e o cariño da nosa xente. Este pan conquista os padais máis exigentes. Ola, boa tarde de novo. Seguimos na Radio de Friol entrevistando os máis pequeniños do cole. Desta vez
co alumnado de 3 aniños. E agora a profe Rocío comeza cas preguntas. Ola a todos e a todas, teño aquí ao meu carón unha nena que se chama... Renata. Ola, Renata. Dinos cal é a túa cor favorita? Amarillo. O amarelo. E cal é o teu animal favorito? A unha jirafa. Que tamén é amarela. Sí, pero ten unha manchas marrón. Sí, ten manchas marróns. E ao teu lado quen está? Lira. Ola, Dylan. Tes irmáns, Dylan? Racha. Moi ben. Están neste cole, Dylan? Sí. Sí, genial. Velas polo corredor, verdade? Sí. Pasamos agora ao neno do micro azul. Como te chamas? Xavi. Ola, Xavi. Estamos aquí na radio que viñas moi emocionado, verdade? Mira, tes irmán, Xavi? Hugo. Tes a Hugo que ven a este cole, verdade? Sí. E eu sei que ti tes cans. Contasnos como se chaman. Pinto. Só tes un? No. Tes máis? Laika. Tes a Laika tamén. E Pinto é grande ou é pequeno? Grande. E axudas na casa a darlles de comer? Sí, dínolo en alto. Sí. Moi ben. E agora ao teu lado quen está? Como te chamas? Alma. Alma, hola. Mira, Alma, cal é a túa cor favorita? A rosa. O rosa. E a ti, cal é o animal que máis che gusta? A can. O can. E que che gusta comer? Contanos. Sopa. Sopa. Ai, que rica. Moi ben. E agora vai ir unha nena do micro laranxa. Como te chamas? Melanie. Hola, Melanie. Tes irmáns? Sí. Como se chama? Asa. Moi ben. E vai a este cole? Sí. Sí. E Carla, que está ao teu carón. Hola, Carla. Hola. Ti tes irmáns? E como se chaman? Bruno. Bruno é o teu irmán, verdade? E Carla, a ti, que cor che gusta máis? Perro. Unha cor. Que cor? Cal é a que máis che gusta? Rosa. O rosa. E cal é a túa comida favorita? Sopa. A sopa. E gustache algunha máis? O caldo? Dino, sí? Vale, moi ben, pois agora rematamos unha segunda rolda con estes nenos. Moi ben, chicos e chicas, moitísimas gracias e ata outro día. Ola, boas tardes. Seguimos aquí hoxe no Colexio de Friol para inaugurar a nosa radio. Estamos entrevistando aos nenos e nenas de 4 anos. Teño aquí ao meu ladiño a unha nena que como te chamas? Martina. Martina, cal é o teu xogo favorito do cole? A pezas de pintar. Ai, as pezas, que guai. E ao lado de Martina, quen temos sentado? Dylan. Dylan, ti que fas cando chegas á túa casiña? Merendar. Ai, que rico. Cal é a túa merenda favorita? O plátano. Que ben. Aí ao lado de Dylan, a quen temos? Xavi. Xavier ten algún animal na súa casiña? A miña Lola. E quen é Lola? O meu can. Moi ben, Xavi. E ao lado de Xavi, a quen temos?
Enriqueta. Enriqueta, axúdalle a mamá e ao papá cando chega a súa casiña? Algúnas veces sí, algúnas veces non. E a que lle axudas, por exemplo? A facer a cena ou a comida. Moi ben, Enriqueta. Ao lado de Enriqueta temos a quen? A quen tiñamos? Aroa. Cal é a túa cor favorita? Rosa. Rosa, moi ben. E ao lado de Aroa quen temos? A Leo. Leo. Que fas cando chegas á túa casiña? Merendar. E que merendas? Plátano. Tamén plátano. Moi ben, Leo. Pois ata aquí as entrevistas do día de hoxe. Bo día a todos e a todas. Somos o grupo de quinto de primaria do CPI Dr. López Suárez de Friol. Como ben sabedes, o pasado sábado, día 8, celebramos o Día Internacional da Muller. Con el reflexionamos e recoñecemos o papel das mulleres en todos os ámbitos, momentos e lugares. Na nosa clase quixemos aproveitar esta ocasión para facer un recoñecemento das nosas mulleres e agradecer todo o que fan por nós. Ola, eu chamome Carmen, é unha muller importante para min e a miña nai. É importante para min porque está comigo todos os días e é moi graciosa e amable tanto comigo como cos demais. Esforzase todos os días e moitas veces non me deu conta. Grazas, mamá. Ola, eu chamome Brais, unha muller importante para min é miña sobrinha Daniela. É moi buena e cariñosa e enseñoume a ser travieso e regaleille unha pulsera. E quero moito porque gracias a ela xa son tío. Ola, chamame Mateo. Unha muller importante para min é miña nai porque me axuda a fazer as cousas, a colocar a mochila, a roupa, o armario e tamén gracias, mamá. Ola, chamome Eric. Unha muller importante para min é miña avó de Cervantes. É moi buena comigo e sabe que me gustan os animais. Ten vacas e sempre espera por min para botar os becerros para que mame. Quere que esteña contento e feliz. Grazas, avó, por ter tanta paciencia. Ola, chamome Andrea, é unha muller importante para min e a miña nai. Para min, miña nai é importante porque me alimenta e me educa e dame a comida que me gusta, trátame moi ben e quero moitísimo. É unha nai moi cariñosa, guapa e buena. Quérote, mamá. Ola, eu chamome David, unha muller importante para min é miña irmá. Miña irmá enseñoume a bailar, é guapa, moi cariñosa. En fin, eu sin ela non daría vivido. Quéroa moitísimo. Ola, son Vera. Unha muller moi importante para min é miña curmá. Miña curmá é moi importante para min. Aínda que só ten un ano, fixemos moitos recordos xuntas. É moi importante para min porque miña tía perdeu un bebé antes dela. É moi graciosa porque cando lle dou un susto, rise. E, ademais, ás veces, dame un susto porque abrázaseme ás pernas e eu non a vexo. E tamén gústolle moito xogar coa súa boneca. É moi guapa. Ten o pelo rubio e os ollos azuis. Sinto que cando sexa maior vai ser moi amable. Quérote moitísimo, Candela. Ola, chamame Lucas. Unha muller importante para min é miña nai. Axúdame a facer os deberes, axúdame a facer a cama, faime comida, lévame ao fútbol. É moi cariñosa. Grazas, mamá. Ola, son Kerry. Unha muller importante para min é miña nai, porque estivo comigo nas ocasións máis difíciles da miña vida. Axudoume con as miñas tarefas e a estudar.
A miña nai é unha das miñas persoas favoritas. Con ela paso os momentos máis divertidos e graciosos da miña vida. Gracias, mamá, quérote. Ola, soy Xoel e unha muller importante para min é a miña nai Bea. Non a chames Beatriz. Dedícolle este momento porque é a que mellor me entende. Tamén ten moita paciencia. Para min é a mellor nai do mundo. A miña nai ten moitas cualidades que a fan a mellor. É guapa, moi guapa. Soporta todas as miñas preguntas, queixas e tolerías. Tenme moitas cousas aprendidas. Explica moi ben. Quero a miña nai. Ola, meu nome é Valentina. Unha muller importante para min é miña irmá, Emma, e tamén miña nai, Ana. Son moi importantes para min porque formaron parte de min e siguen formando. Estiveron comigo nos momentos malos e bons. Os recordos que tiven con elas foron e son os mellores da miña vida. Queroas moito. Animámoslle o día cando unha está mal. Son o mellor exemplo a seguir. Dame moito cariño. Xogamos as tres ao fútbol. Apoiámonos unhas ás outras. Facemos as tres xuntas as tarefas da casa. Facemos deporte xuntas. Axudámonos a facer cousas que nos salen mal. Somos un equipo. Ola, son Erea. Unha muller importante para min é miña avoa, porque me enseñou a andar, a facer case todas as tarefas da casa e a querer. Sempre me viña buscar os extraescolares e íbamos a súa casa a xogar as cartas, merendar e a facer as tarefas da granxa. É unha imaxe traballadora, en fin, a mellor avoa do mundo. Quero a moito. Pois ata aquí o recoñecemento e agradecemento ás nosas mulleres. Rematamos o programa. Moitas gracias por escoitarnos. Ata outra. O porco celta friolés é criado en liberdade e cuidado cas mellores atención. Conquista a todo o mundo pola súa calidade e sabor. Boas tardes, seguimos aquí no Colexio de Friol entrevistando aos nenos e nenas de 4 aniños. Teño por aquí ao meu ladiño a un neno que como se chama? Uxío. Uxío, cal é o teu xogo favorito do colexio? Xogar. A que xogas? Os puzzles. Os puzzles, moi ben. Ao lado do Uxío, a quen temos? Alejandra. Alejandra, cal é a tua cor favorita? Morada. Moi ben. Ao lado de Alejandra temos a... Elea. Erea ten irmáns? Sí. Como se chaman? Lilia e Uxío. Veñen a este cole? Sí. Moi ben. Ao lado de Erea, quen temos? Ailén. Ailén, cal é a tua comida favorita? A ver, cal é a tua comida favorita? Que é o que máis che gusta comer? As salchichas. Moi ben. E aquí ao lado da Ailén temos a... Mario. E Mario ten animais na súa casa? Tes animais, sí ou non? Sí. E que animais tes? Vacas e pitas. E ti axudaslle a tua familia a cuidalos? A que lle axudas? A meter as vacas a cuadra. Moi ben, Mario. Ao lado de Mario temos a quen? Jonathan. Jonathan, cal é a tua cor favorita? Azul. Moi ben, Jonathan. E aquí ao meu ladiño teño un pequeno que como se chama? Eliezer. Eliezer, cal é a tua cor favorita? Aloha. O roxo, moi ben. E ata aquí as entrevistas dos nenos e nenas da clase de 4 anos.
de novo co curso de terceiro de primaria e temos aquí a unha serie de rapaces e rapazas que nos van a falar dunha peli que viron en Nadal, non? Foi antes das vacacións ou despois das vacacións de Nadal? Antes. Moi ben. Bueno, quen me pode decir o título da película que fostes ver? Veña. Robot salvaje. Vale, preséntate, señorita. Hola, son Adriana, teño 9 anos. Hola, Adriana. Así que fostes ver Robot salvaje. Moi ben. Que vos pareceu esta idea de ir ao cine? Ben. Ben? A túa compañeira, preséntate. Hola, soy Denisa y tengo 8 años. Denisa, que che pareceu a ti o día ao cine? Os teus compañeiros? Bien. Ben? Gustouche a experiencia? Sí. Moi ben. Preséntate. Soy Mateo. Sí, hola, Mateo. Tengo 8 años. Vale, Mateo, que che pareceu a ti a experiencia de ir ao cine cos teus compis? Bien. Gustouche? Sí. Pregunto, comestes palomitas? No. No? Vale. Comestes outra cousa? No. Ah, vale, vale. Moi ben. Preséntate. Hola, son Lucas e teño 8 anos. E a ti que che pareceu, Lucas, ir ao cine? Ben. Gustouche a experiencia? Sí. De ir cos compis? Sí? Foi divertido? Bueno, que me contades da película? Gustouvos ou no? Quen quere decir algo? Veña. Sí que Fala para o micro. Sí que me gustou. Contanos algo, quen era a protagonista? O robot? E que lle pasa a ese robot? Non sei. Va. Con quen está na isla ese robot? Con moitos animales. Con animales. Ten compañeiros humanos? No. No. Contame, Denisa, fai amigos ali? Sí. Sí, fai amigos. E, sobre todo, quen? Un zorro. Un zorro. Hai un zorro. E era unha especie... E a quen cuidan? Un pájaro algo. Cuidan a un paxariño. Sí? Vale. Que lle pasa ao paxariño? Acordades vos, chicos? Veña, Mateo. Era un pájaro, Non era un pato. Moi ben, Mateo, era un pato. E que lle pasa ao pato? Que tiña que conseguir ese pato? Volar. Moi ben, tiña que volar. Volar e nadar. E nadar, porque tiña que facer unha migración, non? E quen lle enseña? O robot. O robot. Que non sei, a vos enseñouvos algo esa película? De que fala? Sí, a cuidar aos animales. A cuidar, vale. Que tal se levan os animales entre eles? Ben. Sí? Levábanse ben? En algún momento vos deu medo? No. E a ti? No. Deuche medo? E deuche pena? Sí. Algúnha vez sí, por qué? Porque case ao final... Sí. Ahora mismo non me acordo, pero sí que me deu pena. Axudadelle, que pasa no final? Non contedes o final, pero que hai? Hai un problema? Que o pato se vai ca súa familia. Bueno, pero ese non é o final da peli, non hemos destripado nada, verdad? A que recomendades ver esta película a outras personas? Sí. Vale, a quen? A quen lle pode gustar este tipo de peli? A meu primo. Sí, porque lle gustan os animales? Sí? Sí. Moi ben, entonces recomendades esta película a nenos e nenas? E a maiores? Sí. Sí. Sí? Gustaríavos que as visen os vosos pais? Sí. Mamás? Sí? Moi ben, poñeríadela na casa? Sí. Sí? Moi ben. Non sei se te presentache, tú dixeche teu nome? Sí. Sí? Non me acordo. Vale. Pois moi ben, moitas gracias pola vosa intervención. Despedidevos. Chao. Chao. Boas tardes de novo, imos terminando aquí cos nenos e nenas de 3 aniños e con esta rolda de entrevistas aos máis pequenos do cole inaugurando a Radio de Friol.
E comeza a profe Rocío preguntando. Hola a todos e a todas. Hola, este neno que teño aquí ao meu carón no micrófono verde, como se chama? Mauro. Hola, Mauro. Que che gusta a ti do cole? Pintar. Pintar? E de que cal é a túa cor favorita? De que cor che gusta pintar? Verde. Verde. E tes irmáns no cole? Sí. E como se chama? Valentina. E ela gustalle tamén pintar? Sí. Moi ben. Agora tócalle ao neno do micrófono azul. Como te chamas? Teo. Hola, Teo. Cal é a túa cor favorita, Teo? Marrón. Moi ben. E a túa comida favorita? Brócoli. O brócoli, que saudable. E que é o que máis che gusta do cole? Que é o que máis... Ai, deunos a tose. Tose tranquilo, despois continuamos. Agora, a ver, que é o que máis che gusta do cole, Teo? Xogar onde? Nos recantos, vale. E agora, por último, fáltanos a nena do micrófono laranxa que se chama... Como te chamas? Hola, Chloe. Cal é a túa cor favorita, Chloe? Vermello. E se tiveras un animal, cal che gustaría ter? Cal é o que máis che gusta? Un animal que che guste moito. O gatiño. Moi ben, Chloe. Pois rematamos. Hoxe estaría tamén Sofía, verdade? Que veu hai pouco ao noso cole, pero está maliña e non pode presentarse na radio. A ver se outro día ten ocasión para facelo. Moitas grazas, nenos e nenas. E ata aquí o programa de hoxe, esperando que prontiño volvan estes nenos e nenas de infantil á radio. Grazas a todos e todas por participar, grazas por contestar as nosas preguntas e esperamos que a todos os nosos ointes lles guste escoitar a estes pequechos e pequechas. Así que un bico forte e ata a próxima. Entre 5 e 14 anos declararon en 2023 descoñecer absolutamente o galego, según os datos do Instituto Galego de Estadística. O galego é a lingua materna de só o 10,7% das persoas entre 5 e 14 anos. Os datos publicados debuxan un escenario moi complicado para o galego como consecuencia da súa escasa introdución entre a mocidade. Os datos revelan que a escola é un dos principais responsables de que as nenas e os nenos deixen de falar en galego. Por iso, dende a nosa clase imos a traballar para que o galego non desaparezca. Porque queremos que as avoas nos sigan facendo alomañiños e facendo filloas. Porque queremos máis xogos en galego. Porque queremos máis clases en galego. Queremos roupa que nos fale en galego. Porque non hai case debuxos en galego, ni publicidade. E a música, que pasa coa música en galego? Pois como non estamos conformes con isto, empezamos a nosa campaña para salvar o galego. Prestade atención. Porque non queremos linguas de segunda. Porque
porque queremos máis canles que falen como a nós. Porque queremos comentar o fútbol en galego. Máis libros, máis cine, máis teatro. Eu son Lucas, de Castellón. Eu son Joandri, de Venezuela. Eu Mateus, de Lisboa. E podemos falar galego. E ti por que non o falas? Bos días de novo. Aquí seguimos na Radio de Friol inaugurándoa durante esta semana da prensa coas entrevistas aos máis pequeniños. Seguimos un día máis cos nenos e nenas de 5 anos. Bo día de novo. Aquí estamos cos nenos que nos quedaban na nosa clase. Bueno, todos non, porque hai algúns que están maliños, como Oliver e Martín, que non poden estar aquí. E Manuel. Entón, primeiro vamos a comezar cunha nena que acaba de chegar. Como te chamas? Ashley. Ashley, estás contenta no noso cole? Sí. Xa fixeches amigos? Sí. Como se chaman os teus mellores amigos desta clase? Sariña, Sara Ferreiro, Sara Portela, bueno, as dúas. E quen máis? Alguén máis? Sí. Como se chama? Ainhoa. Vale. Tú, te acordas como se chamaba o sitio onde vivías? Sabes como se chamaba, Ashley? Sí. Como se chamaba? Friol. Como? A Friol, é o sitio onde vive agora. Moi ben, Ashley, pero antes vivía nun sitio que se chamaba Illa de Guadalupe. Agora vive en Friol. Moi ben, Ashley. A ti gustache de Friol? Gustache que chova ou prefires que faga sol, Ashley? Que faga sol. Que faga sol. Moi ben, Ashley, que agora xa sabe falar galego. Mira que ben, moi ben, Ashley. Bueno, agora tócalle a un neno que está ali todo esperando porque, aunque é dos pequenos, é moi listo. Como te chamas? Lucas. A ti, que é o que máis che gusta? Os números ou as letras? A letra. As letras. Pero a ti estáseche moi ben os veciños, é que sí? Sí? Sí. Pero sumar gustache, sabes facer sumas? Sí. Pero cando a profe te pon sumas, que prefires, das difíciles ou das fáciles? Das difíciles. E Lucas, cando sea maior, que quere ser de maior? A ver, pensa. A ver, vouche dicir, pode ser policía, mecánico, médico... Policía. Pero eu pensei que tamén quería ser granxeiro. Non quere ser granxeiro? Non, vale. Entonces quere ser policía. Pero policía dos que collen os ladróns ou policía dos que están na carretera para mirar se conducimos ben? Cale queres ir ti? Dos que collen os... Conducir na carretera. Vale. Dos que miran que conduzcan ben na carretera. E tú xa sabes conducir, Lucas? Non, pero a min dixome un paxariño que a veces montabas no tractor. No tractor de xoguete. De xoguete, vale. Pero pensei que... E no tractor do abuelo non montas? Vale. Espera, Lucas. Espera un momentiño. Agora vai outro neno. Como te chamas ti? Leo. Mira, Leo, tú tes un irmán maior. Como se chama o teu irmán maior? Xoel. Mira, Xoel
Pórtase ben contigo ou a veces discutides? A veces discutimos. Discutides, ui. E a mamá ou o papá enfádanse moito con vos, Leo? Sí. Ui. E quen é máis pillo? Leo ou o teu irmán Xoel? Quen é máis pillo? Xoel. Vale. Leo, tú tamén chegaches este ano. Gústache este cole? Sí. E cales son os teus amigos que tes máis amigos? A ver, quen? Lucas. Ai, Lucas, que se acaba de ir porque tuvo aí un momento de urxencia. Bueno, moi ben, Leo. E ora tócanos a última desta vez, que é unha nena que tamén veu, pero xa veu o ano pasado, que como te chamas? Ainhoa. Ainhoa. Bueno, Ainhoa, vasme dicir o que queres ser de maior, porque xa mo dixo Sara Portela, Sara Ferreiro, todos os nenos, non todos, pero dixeronme, tú que queres ser? Policía. Policía. E tú vas a querer ser policía dos que atrapas os ladróns ou policía dos da carretera? A ver. O dos ladróns. Vale, pero para ser policía dos ladróns tes que correr moito, tes que saber moito. Tú sabes correr? Sí. Sabes xa ler? Sí. E sabes sumar, restar e tudo? Sí. Anda, que lista. Que che vai dicir, Ainhoa? Dime cal é o teu animal favorito. Os gatos. Os gatos? Na casiña tes gatos? Sí. Bueno, eu creo que Ainhoa quere dicir, porque ten unha amiga moi amiga, que é a súa prima, e quere dicir como se chama a súa prima. Ariana. Queres dicir algo, Ariana? Sí. Que lle queres dicir? Que xoga comigo. Que xoga contigo. Vale, e tamén lle queres mandar un bico? Sí. Bueno, pois dille. Mándalle un bico. Moi ben. Bueno, pois con isto damos rematado as nosas entrevistas desta clase. De momento, volveremos, pero volveremos máis adiante, verdad? Pero xa falaremos de outras cousiñas diferentes. Vale, un saúdo a todos e ata o próximo día. Moi ben, chicos e chicas, pois moitísimas gracias polas vosas respostas e polas vosas entrevistas. E como ben dixo a profe Chus, isto foi unha iniciación, unha proba, un experimento, pero creo que os nenos e nenas lles gustou, tanto os de 5 anos como os de 4 e 3. Así que andade na onda porque ameazamos con volver. Grazas por escoitarnos. Ata aquí o programa de hoxe. Grazas por escoitarnos. Agardamos vos a vindeira semana. Lembra de sonrir sempre. De Friol, CPI sen igual, terra de saber e de vida rural. CPI de Friol, sempre a medrar, xuntos da man, imos a avanzar.